Boas tardes. Vamos dar comezo ao pleno número 2 do ano 2026. Dentro dos asuntos da convocatoria do día traemos o expediente, no punto número 1, o expediente 1152/2025, relativo ás subvencións solicitadas a outra administración. Neste punto, o Goberno Municipal trae a este pleno a proposta de participación do Concello no Plano Provincial de Cooperación de Obras e Servicios para o POS 2026. A proposta de solicitude de inclusión neste plan estrutúrase da seguinte maneira: dedicar 706.855,57 euros das achegas provinciais 25 e 26 ao financiamento de gastos correntes do ano 2026. Este financiamento será distribuído en distintas aplicacións orzamentarias relativas coa suministración de auga, rede de sumidoiros, limpieza viaria, recollida de lixo e alumeado público. Aprobar un plan complementario tamén por un valor de 511.186,89 euros, que será dedicado exclusivamente a investimentos financieiramente sostibles. En este senso, propoñemos as seguintes actuacións. Como xa poden comprobar na documentación que teñen á súa disposición, o acceso da Toseira a Vilardigo e outros. Ese outros é un viario de Albán a Rates e outro viario de Viro ao Pabellón. Tamén temos o viario de Núcleo de Sacido e outro. Ese outro é o vial da Canteiriña a Tabilo. Hai outro viarios do Núcleo da Penseira e outros. Estes outros é en Vilardigo, acceso ao Mosteiro, acceso á Casa da Ampa no Cruceiro e mellora do acceso de Viro. Viarios no Núcleo de Esperante e outros. Eses outros son o ramal en Pazos, en Etins, Rúa das Conchiñas e viario en Outes. Tamén temos unha mellora do vial do Cristo dos Pombeiros e outro. Ese outro sería o camiño de Sernón a Canizos. E tamén temos Vilar de Outes e outros. Entonces, un pouquiño, ese sería o resumo das obras que se propoñen para ese post complementario por un importe de máis de 510.000 euros. Sen máis, ten a palabra a voceira de Compromiso Outes. Nós non temos moito que dicir, é a súa proposta. Sí que nos gustaría recordar o que vostedes dicían ou pensaban cando a nosa achega nos nosos proxectos do POS iban a investimento, a gastos correntes, en vez de ir a investimentos. Pero, eso xa queda na súa conciencia e no seu distribuir. Non hai moito máis que dicir. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG. Esta é unha proposta que desta vez elaboraron vostedes e, efectivamente, moitas destas actuacións estaban dentro do noso plan de actuacións e melloras e mantemento. Entón, efectivamente, todo o que se xa avanzar no mantemento do viario das estradas municipais van a contar co noso apoio. Iso sí, chámanos a atención que xusto uns días despois de aprobar as auditorías de abastecemento e saneamento, que non dedicaran ningunha obra específica neste sentido. Estaría ben, agardamos que en próximas ocasións si o teñan a ben facer. Evidentemente, como sempre, toca agradecer á Deputación por facer unha achega millonaria, sin a cal, a día de hoxe, os concellos dificilmente poderían sair adiante, dificilmente poderían facer moitas actuacións como as que se veñen facendo nestes últimos anos grazas a un reparto obxectivo dos fondos para os concellos con características como as nosas, de moita extensión, de moita dispersión poboacional, con poucos recursos. Gracias a estas axudas da Diputación, podemos, o Concello pode chegar e pode manter moitas estradas e ofrecer mellores condicións de vida aos veciños. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra. Eu non vou facer ningunha alegación de nada. Pareceme que son obras que se necesitan facer. Evidentemente, hai moitas máis, pero establecemos esta prioridade. Había en materia de auga que recentemente xa se fixeron, estánse facendo,
e seguiremos facendo. Neste caso, as prioridades son estas, foron detectadas así, e así vamos a proceder. Non sei se queren engadir algunha cousiña máis. Procedemos á votación, polo tanto. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Vale. Ben, o seguinte punto trátase do expediente 1151/2025, que é unha bonificación ou exención tributaria. Este punto vai no expoñer a concelleira de Facenda. Boas tardes a todos. Pois neste punto a proposta do Goberno Municipal é a aprobación da declaración de especial interese e utilidade municipal das obras de sustitución de fiestras das instalacións de Adisbismur que ten na parroquia de Valadares. Motivada esta declaración polo interese social da entidade e o fin ao que se destina o inmoble. Ao mesmo tempo, derivado deste interese social, propónse conceder a Adisbismur unha bonificación do 95% no icio correspondente ao proxecto presentado, posibilidade que se contempla na Ordenanza Fiscal número 3, reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras, no seu artigo número 7. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Compromiso Outes. Nós neste apartado queremos aproveitar a ocasión para felicitar a Adisbismur pola consecución que por fin van poder construir unha residencia no antigo Colexio do Cruceiro de Ró, algo polo que levaban loitando xa uns anos e que é ben merecido para unha asociación que traballa en favor das persoas con discapacidade e polo interese social. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, efectivamente, nós tamén nos sumamos ao recoñecemento, sobre todo, dun traballo de moitos anos que leva facendo a Asociación de Adisbismur, en xeral, todo o traballo social que fai no noso concello e nos concellos lindeiros, pero que, sobre todo, que desempeñan, evidentemente, ao teren a sede en Outes, porque desempeñan no noso concello, pensamos que fai que unha labor indispensable e hai que recoñecer, pois, efectivamente, que levan moitos anos traballando para conseguir a súa residencia, para conseguir a residencia pola que leva traballando a Adisbismur todos estes anos e, por tanto, non podemos facer máis que outra cousa que alegrarnos. Un proxecto que, por certo, nunca tivemos problema en poñernos todos de acordo, é un proxecto que conta co apoio unánime desta corporación e de vez en cando pois tamén está ben pois alegrarse polas cuestións nas que estamos todos de acordo. Dito isto, efectivamente, non hai nada que debatir, está máis que claro que esta obra é de interese social e de interese público e, por tanto, vai contar co noso voto favorable. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de... Queren engadir algo? Ben, nós tamén de que as instalacións do antigo Colexio de Ró se vayan a dedicar a este fin social de indiscutible valía, pero quixera recordar que o que teremos hoxe a pleno non se trata para nada deso. Son as fiestras que van a cambiar noutras instalacións que se teñen no noso concello en Valadares. Quería aclarar por se acaso había algunha dúbida ao respecto. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Compromiso. Gracias pola aclaración, señora Molinos, pero non era necesaria. O que pasa é que, estamos a favor deste punto e entendemos que tampouco hai nada que decir ao respecto. Ben, procedemos á súa votación, polo tanto. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ben, e no punto 3 do día de hoxe traemos o expediente 59/2026, Rexistros Públicos, creación, modificación ou supresión. Como xa comentamos na comisión informativa, trátase de aprobar un cambio de uso dunha parcela, da parcela con referencia catastral, que se menciona no acordo, na proposta da alcaldía,
como todos ben conocedes, é a parcela do cruceiro de Ró, onde está desde o antigo Navascués, a instalación para a futura residencia para persoas con discapacidade, onde está o pabellón, e nunha dos seus flancos pois ten un terreo dotacional, neste momento deportivo, e o que queremos é facer un cambio de uso dotacional. Neste caso, queremoslo pasar uns 4.500 metros cuadrados, queremos pasalo a que sexa un uso sanitario asistencial con unha superficie, como se digo, de 4.500 metros cuadrados. Consideramos que é necesario polas cuestións que todos ben sabemos. Outes ten unha población envellecida, as tramitacións a nivel municipal levan o seu tempo e non queremos que Outes quede desmarcado en ninguna situación dunha posible investimento futuro para calquer tipo de uso nesa parcela relativo a eses usos, residencial e asistencial, ou sanitario e asistencial, perdón. Sen máis, cedo a palabra á voceira de Compromiso Outes. Bueno, eu simplemente quería reiterar a pregunta que fixemos na comisión, é se existe ou teñen pensado algún proxecto futuro para esa parcela, ou, se non, porque se fai o cambio de uso agora mesmo. Ten a palabra o Ciro BNG. Sí, bueno, insistimos, na comisión preguntamos o motivo do porqué, porque na documentación, bueno, pois non hai realmente ninguna xustificación máis alá do interese xeral, pero non se especifica cal é o motivo polo que se vai cambiar o uso desta parcela. E quero explicar para que non quede dúbida, que decir, esta parcela está a 100 metros da escola, é dicir, do edificio onde a Disbismur vai facer o seu proxecto. Isto non ten nada que ver. Está totalmente separado. É o anaco que está dende o pabellón onde están as pistas de baloncesto e onde había antigamente un parque infantil. Non entendemos moi ben, non se nos dou unha explicación, nin entendemos por que non se nos dá unha explicación, nin por que non se nos dou unha explicación máis transparente. Entendemos que se o goberno municipal ten unha proposta de modificación de uso dun solo, ten que ter un motivo. E o que non podemos aceptar e non nos parece razonable é que non se nos traslade con máis detalle. Que queren facer nesa parcela en concreto? Se é un proxecto de residencia en xeral, se é un proxecto de servizos sociais, evidentemente van ter o noso voto a favor, porque é algo que levamos demandando e propoñendo en concreto na Xunta para que faga investimentos en Outes durante moitísimos anos, pero de momento non se nos dixo nada semellante, nin foron quen vostedes de respondernos a esta cuestión na comisión, así que agradeceríamos unha explicación un pouco máis detallada. Grazas. Ten a palabra voz. Ben, eu creo que está suficientemente explicado para quen non queira entender. É dicir, o Concello de Outes ten unha población envellecida, temos a posibilidade de dotar un solo a unha dotación que podemos considerar que é unha demanda para todos. Como si a nós sí que nos preocupa, facémolo e damos un primeiro paso para que, se é posible en Outes, se poida desenvolver un uso dotacional sanitario asistencial. Entonces, a mí o que non me vale é mencionar palabras, como di vostede, señor Anso, hai que facer, pois hai que facer. Este é un primeiro paso. Se no futuro se vai a facer ou non lle podo dicir. Eu non me vou aventurar a proxectos como facían vostedes, como pasou aquí no Río, que se proxectaron 40.000 infografías de proxectos que nunca chegaron a sair adiante. Nós vamos dar pasiños, creemos que é un paso importante, que Outes teña un suelo no que se poida facer unha residencia, efectivamente. Eu creo que é un primeiro paso, porque o que non se pode é pedir á Xunta, é pedir a todas as administracións que fagan algo se non tes onde facelo. Entonces, este é o primeiro paso que se dá, está aí, non hai ningún tipo de compromiso, non hai ningún tipo de proxecto neste momento que poida dicir que se vai a facer algo máis, pero que non podemos é estar non preparados para unha situación futura. Polo tanto, eu creo que expliquei-no perfectamente, vostedes son coñecedores das largas tramitacións que levan este tipo de cuestións e facelas despois encima da hora moitas veces non é posible. Polo tanto, nós consideramos que desde este goberno que é aceitado, que estamos a facer, e o tempo nos dirá. Si máis, non sei se quere facer algún comentario. Sí, non entendemos
que lle custaba dicir o que acabo de dicir na comisión. Tivemos que preguntarlle, porque nin siquiera na súa primeira intervención mencionou a palabra residencia ou de outro estilo, que é dicir, nin o deixou tan claro. Nós non entendemos esa falta de transparencia, tampouco entendemos que poidan directamente tirar para adiante, é dicir, eu entendo que hai que facer as cousas, hai que propoñer e hai que facer propostas, efectivamente, aí van nos ter adiante. Ben explicado agora mesmo, pois van contar co voto favorable da nosa formación, faltaría máis, pero que non ten ningún sentido ese secretismo que tiveron até este momento, porque na comisión non deron esa explicación que acaban de dar agora. Dito isto, agardamos que de verdad se poñan as pilas neste sentido e que sirva para algo este cambio de uso, porque non hai ningún proxecto técnico que avale o cambio de uso do solo, e estaría ben que antes de facer ese cambio de uso, pois, bueno, que houbera xa algo máis definido. Estaría ben. Ahora ben, si sirve, sinceramente, se é un paso para que vaya adiante ese proxecto, dende logo, aí vannos a topar sempre a favor. Para rematar, señor Anso, ese proxecto pode ser calquera outro. Se lle dixen ao principio. E non se ocultou nada. Díxose a mesmo na comisión informativa que agora. Se ora o quero entender, perfecto. Se a terceira o quero entender, pareceme ben. Pero explicouse desde o primeiro momento o mesmo. É unha ferramenta para unha posible situación futura. Querémonos adiantar a todas esas problemáticas que hai desde a administración ou a burocracia que ten facer calquer tipo deste tramitación. Vostedes son sabedores deso. Entonces, poñémonos nosas pilas. Claro que sí, porque vostedes non o fixeron. Vale? Por lo tanto, vamos a proceder á votación e deixémonos de enredar unha cousa que é ben sinxela. Votos a favor, por favor. Abstencións. Fin. Boas tardes e moitas gracias.